tal, señoras e señores? Son as 6:31 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, non vou ter en conta. Pero, por favor, seguídenos. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. ¿Qué tal, queridos? ¿Cómo estás? Muy ben. Ben? Tan ben como a ti. Te estás poniendo moi fino no gimnasio. Sí. Yeah. No, quédache ben, séntache ben esta camisa. sí. Sí, estás bastante ben. Outra vez non, hoxe estás guapo. Sí. Outras veces non. Combinaste. Ai. Parabéns a estilismo. Parabéns a estilismo. Moitísimas gracias a estilismo que me viste moi guapo. A ver, tedes ganas de cociñar? Sí. Sí? Sí. Pois ben, imos xa. A ver que nos trae Socorro de Golmar na Laracha. Hola, buenas, chámome Socorro, veño da Laracha, de Golmar. Viñamos propoñer facer bacalao, porque nos encanta o bacalao. Eu fago de dúas maneiras, con caldeirada ou a portuguesa, todo ao forno. Está exquisito. A ver se me deran algunha receta máis para poder variar algo, para non facer sempre a mesma cousa. Agur. Oi, Socorro. Bailaba así, Bailaba así. No, se bailar así non gana bo que ganou. Sí, porque estaba mal da cadera, do xeonllo que fastidiara, bailaba así. Eu sei que Así bailaba en rehabilitación. Exactamente. Bueno, decía Qué Socorro que quería algunha que outra receita para non facer sempre o mesmo. Eu entendo que vós, como cociñeiros, institución xa, que sodes da gastronomía en Galicia, saberedes facer de alguma maneira distinta ao bacalao. Pois sí. Din que hai 365 receitas. Unha por día. Pero hai máis. Hai máis. Verdade, Begoña? Sí, eu creo que sí que hai O máis. bacalao é super versátil, super rico. Delicioso. Sí. E ten tantos puntos de desalación. Se che gusta o bacalao bravo, se che gusta, non che gusta tanto un peixe tan fuerte ou tal, canto máis desalas, máis suaviza. Entón, Vale. O sea, Sí. tedes Ancha super casi. propósito. Estamos vendo aí o bacallau, ademais queda un mes xa para que chegue Noiteboa, xa estamos ás portas, como Sí. quen di de Noiteboa. Cando este te é un contas dos xa estás. protagonistas, ademais. É un dos protagonistas, así que como vai ser o teu? Eu vou facer con broa. Unha receta super tradi. Con pan de pero broa? super rica. O sea, claro, con broa gratiñada ao forno, desmigada por riba, vai che gustar, xa verás. A ti gusta, yo todo o que Gústame. por non facelo. E Begoña? Eu vou no facer frito con uns copos de pataca, por vou caramelizar uns pementos para facer unha salsa. Copos de pataca. Tranquilo, que non se che vai ao cerebro. Volve cañotas. Que é copos de pataca? Copos de pataca. Son copos de pataca que non fai nin puré. de sobre de Nin puré facer comprado fai. o puré. Non fai, que non fai. É para fritir, Que non fai. que nos quede crujiente. Que non fai. No! Non fai. No, el que vai facer? Begoña Vázquez acaba de dicir que lle vai botar pataca de sobre ao bacallau. En que fora para tanto. É unha cousa normal. Descubreu o pólvora, Mira, cañotas. eu isto quero velo, así que, señoras, señores, cociñamos bacallau. A ver como. No Voltas co Prato, marchamos con Begoña Vázquez. Veña, imos alá. Primeiro, Begoña. vamos a empezar botándolle aí un pouquiño de aceite. Vale. Un pouco. Ata aquí todo normal. Un chorrete. Ata aquí todo normal. E agora vamos a botar así un allo machacao. Mira pa aquí. Pero E que yo que vamos facer? está Nico hoxe, o noso compañeiro con nós. Nico hoxe vai disfrutar, de verdad. Nico, mira pa aí, ó. Mira pa aí, Nico. Pataca de sobre, Pataca de sobre. Na vida, viches algunha vez pataca de sobre, Nico? Home. No. Pois mira, hoxe Por vas favor, a home. empanar. de Que non verdad. fixo un puré destes. Pero tú non eres estudiante. Non fuches estudiante. E tú, cañota, só comías espaguetis. Pero pataca de sobre pa bacallau. Pataca de sobre pobo callao, xa verás que guai. Que rápido, é unha receta super sinxela e moi resultona. O que empezamos é, vamos a confeitar un cachiño de allo e vamos a aproveitar, mira, aquí ten un pouquiño de espiña. Ajá. Entonces, o que vamos a sacarlle estas partes, Vale. vale, así que nos quedan o primeiro bacalao desagado. Claro, é que iso é unha dúbida que sempre temos e eu creo que hai que recordar. Sí. Para desalgar o bacallau, por Venga. exemplo, para Noiteboa, empezo xa? Si tes unha pía con... Home, non... A semana pasada. De que... Que? A ver... Ao mellor ten o que botar. De con mes, madre mía, como che queda o Un mes. bacalao. Non tes bacalao xa. No, pero se tes unha pía, se tes unha pía, polo na pía auga corrente xa está. Con 48 horas cheganos perfectamente para desalgalo. Pero si tes auga corrente. Si tes auga corrente. Si o bacalao é gordiño, eu sempre digo que probalo é unha técnica moi boa.
Cambiarlle 3 ou 4 veces a auga, sempre metido en nevera. Vale. Para que non se nos nin amarelee, nin Pero nada. cada canto tempo cambias a auga, máis ou menos? Eu cada 8 horas, así. Vale. 6, 8 horas, depende. Vale. Como cando che dá o médico as medicinas, non? Que cada 8 horas... Tal, Exactamente. Pues, cambia a auga. Cambia a auga, máis ou menos. Entón, os restos todos puxéchelos aquí. Os restos todos puxenos aí. Vale, ela puxo os restos todos que lle sacou o bacallau Que lle saquei. aquí. Sí, que con No isto... cazo, Eu o que vou facer é uns lomiños limpiños, vale? Sin Vale. espiña, sin Pero- nada. Vamos a sacar. por que o pon aquí? Poño aquí porque vou facer depois unha salsa. Puxo aquí. Depois isto dá moito sabor. E aparte, esas partes todas que temos, podemos usar para croquetas ou para que nos dé a gana. É que... Mira, as croquetas sí que as podes facer agora para Navidad. Eu Sí, pensei que aquí vai nos estaba, facer cañotas, sacando impurezas do bacallau, pero sacou mitad do bacallau No. e outra mitad teno aí, Saquei a Sí, parte da barriga. Cañotas. a parte da barriga. A parte da barriga. Vale, entón. Mira, ahora o que vamos facer é cortalo. Vámoslo cortar e sin Ajá. trozos. Vale? Entón Así. agora valo rebozar co puré de patata. Ahora vou rebozar co puré de pataca. Súper sinxelo, moi fácil e queda moi chulo porque queda moi crocante e moi vistoso. Pero por qué? Porque me dá gana. Tú, Por qué? eu probo moitas cousas na cociña, e se me gustan, por fago, e se por se non, retíralas. Vale, pero... Prueba e error se chama. Vale, pero a miña pregunta é, en que momento dixeches, vou rebozar con puré de patata o Pois a bacallau? mellor un día que me faltaba pan rallado. Vale. Xa está. Valeume. Bueno, en calquera casa que nos chame xente da casa 664-483-419. O teléfono da Voltas co Prato, queremos saber se vos rebozades o bacallau Mira, con patata. temos un problema co Co que? cociña, ca sartén, que non Non vai. furrula? Non vai. Pero Bueno. sempre hai un plan B. Vale. Aí vai, que Plan B, queda- Begoña. Aí. Xa está. Doulle caña aquí, Dalle o 9, para que O non nove. vaya collendo calor. E a outra doulle ou non? A outra tamén lle podes dar, sí. Vale, perfecto. Estar moi traballador, estamos a Sí, martes, en calquera casa que nos chama xente da casa, porque recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Begoña, a tixola esta, a canto a queres? Tamén o 9. Ao 9 tamén? Sí. A ver, temos 20 minutos. Se non lle dou ao 9, estou fastidiada. Vale, xa está. Mira, moi sinxelo de rebozar. É un doble rebozado. Co que vamos facer é isto. Atento, Nico. Atento. O viño, pasámoslo por o ovo, Ajá. vale? Súper sinxelo. Sí. Mira, Nico. Ves? Ovo. Pataca, Pataca. desta de sobre. Xa che ben feita, moi rápida. E outra E vez. agora, outra vez, para que nos quede ainda máis crocante, nos quede unha funda no bacalao. Ah. E así o que vai facer é que non se nos quede sequiño, vai quedar super jugoso. Ala, ves? Xa temos os dous primeiros. Listo. No, a verdade é que Socorro pedía ideas. Toma ideas, Socorro. Esta está de maravilla, eh? Toma idea. Hai que ter conta cas espiñas. Xa, Sobre todo tú, por si acaso te atragantas. como se a culpa fora miña, de que trae o bacallau espiñas. Bueno, A ver. Vamos a deixar a Begoña aquí rebozando con pataca e, mentras tanto, imos con Xulio Mato. Veña, vamos alá. Que? Recuperaxete do impacto? Xulio, que... Dame aquí un pouco no peito. Pero bueno, a mí parece increíble. Menos mal que fago algo normal, para que entendas ti. Mira, vou dicir despacio. Vale. Aquí teño Ajá. 2 dentes de allo E cebola. e 2 cebolas. Ajá. Mira, estiveron, desde que estás aí sorprendido, estiveron aquí pochando. Mira, están xa, empezan a coller algo No, de todo. estábame ves? gustando como estabas Así, contando. Claro, porque así non te teño que repetir. Claro. Vale. Por outro lado... no, mira, ves as dúas postas bonitas que tiña Begoña? Sí. Pois isto é unha que tamén lle quitei a piel, e desespiñei, e agora corto así nunhas tiras. Vale. Mire, esta... Hai unha mosca aí que quere vir comer. Unha mosca, pois non vai vir. Non vai vir. Home, é que esta receta é normal. Claro. Ali non biche ninguna mosca, que non? No, Pois claro. toma nota. Claro, cando as moscas van á túa receta é porque é boa. Ou moi boa ou moi mala. Vale. Neste caso vai ser moi boa. En este caso, agardamos que Vai sexa ser moi boa. Vale, Moi mira. boa. Entón, ahora tan pronto teña a cebola pochada, vou dar unha refogada a este bacallau, Ajá. vale? Pero vámoslo deixar un poquinho máis. E mentres, o meu bacallau vai ir cunha base de pataca, o bacallau encebolado, e despois temos que lle facer unha capa que no forno vai facer unha costra. A túa pataca non é de sobre. Vale. Eh? A túa pataca non é de sobre. No, a miña pataca é destas. Ah. Están xa cocidas e con tona, vale? Vale, perfecto. Mira, ves? Son patacas normais, eh? Patacas como ten que ser nunha cociña, non... No, de sobre. Que non, non, onde vai que acabamos de estudiar, Begoña? Verdad. Hasta Xulio lle está dando Begoña. Mira, Moi ben. Eu non me vou meter con el hoxe. Estas son as poucas aceitunas, en este caso son así en
Negras, olivas negras. Olivas negras en rodajas, pero podían ser enteiras perfectamente. Isto é moi Enteiras tamén me portuguesa, gusta. Claro, porque é unha receita moi típica de Portugal tamén. Ah, vale. Como se aquí e alá. Vale. E aquí temos un pan que, neste caso, vámoslo vender como pan de broa, vale? Que é trigo, centeo e millo. Vale. Neste caso, predomina sobre todo o millo, como ves, porque é amarillelo, vale? Moi ben. Entón, isto vamos a ir quitando a codela, que é moi boa de quitar, como ves. E todo eso vámoslo desfacer. A codela está super boa, esta codela, Sí. O Proba, xa verás, amigo de Broa. crujientiña. Está moi boa. Como trisca. Entón, todo isto vámoslo... Mira, eu vou ir sacando para que vexas aí, pero vou explicar o que fago, vale? Como Está ves, dulzón. Que rico. sí, este sí, desmígase bastante. Entón, o que vamos a facer é aquí xuntar estas aceitunas, este pan desmigado, un pouquiño de viño e o perexil moi picadiño. Moi Vale? ben. Pois creo que chegou o momento de que veña a ver a nosa convidada de hoxe, así que chamamos a Socorro da Laracha. Un aplauso para ela. Hola, Socorro. buenas. Que tal, como Hola, estás? Cañotas. Ben. Ben. Bueno, Bueno, para vir para a televisión. está un pouco Non contaba está un de pouco vir á nerviosa, non televisión. contaba con vir á televisión. No. Vale. Bueno, pedías receitas, non? Ideas Sí. de bacallao. Sí, de bacallao. Por que? Sempre faz dunha Porque maneira. nos gusta... No, fajo de dúas. Ah. Caldeirada, Mira, duas máis que a ti. pero Cañas. non con pan. Non con pan? Non con pan, non. É con pataca de sobre? pataca de sobre tampouco Xa. nunca, pero pode estar ben. Que tens que dicir da pataca de sobre? Proveína, pero facendo puré está buenísimo, así que seguro que o rebozado está de Aí é medo. cando tiñes que Son dicir, é me un desastre. sorprendelle, Cañotas. No, é que me está bueno, sempre así, con estas cousas. confío. O que hai que A aguantar. ver, ahora. Vente, vamos ver o de Xulio Mata, a ver, que che moi conta un O de poquinho que está pochar a facendo. cebola moi pochadiña. Ah, o que che gusta, non? Sí. Claro, Porque é home. moi golosa. Vamos a deixar que poche, que siga pochando. Isto levará uns 20-25 minutos. Ui. Nos vamos a ter. Ui. Pero bueno, vamos a hacer un poquinho de maxia, vale? Entón aquí teño este bacallao, que o teño xa sin espiña e sin piel. Vale, cortei nas en tiras. Podemos comprar dese desmigado que é un pouco máis económico incluso. Vale. Que tamén nos sirve, vende salgadiño e mesturaremoslo aquí. E por este outro lado teño olivas negras, xa en rodaxas. Perexil e pan de broa, vale? As migas, non? Mais ben. Estamos desmigando, isto como es desmiga moi fácil. Sí. Isto vai ser unha costra que vai, o sea, unha pasta que vamos a botar por riba que se vai convertir nunha costra. Hola. Vale, co calor, vai se deshidratar o viño, vai quedar o sabor e vai quedar sequiño. Gusta má sei eu, idea, porque a min non, No. A broa non me gusta nada. En serio? Xa sei que queda moi feo dicilo, pero non me gusta. Espera, Pode ser un trociño sin A broa. broa non me Pode gusta. ser un trociño sin broa. Espera, hai drama no a voltas co prato. Non te preocupes, non te preocupes. Eu non tiro a Socorro da toalla. Laracha chegou e dixo, non me gusta o pan de broa. Non me gusta a broa. Non O che pan gusta? de broa non provei, Pero a broa non me gusta Bueno, pues non te normalmente. preocupes. Este vai che gustar, xa verás. Pero este ten mellor pinta que a broa. Sí, porque ten menos centeo, este non ten casi Porque centeo. é unha mezcla. Veremos, Non sei, non- veremos que é o que pasa en calcara Nunca caso. o vira. Xulio, ánimo, sorte. Cousa Pero- pinta pero ben, difícil. E mentras tanto vamos con Begoña. Sorte, Xulio, sorte. Gracias. Sorte. Gracias, Vente. compañeiro. Vais facer falta. Vache. Dixolle, vaiche facer falta. Moi ben, Benvida, Socorro, me gusta. Hola, que tal? Hola. Mire, eu estou confeitando o que é o bacallao, as partes que non usei, o que é a espiña, Ven por o que é a aquí. barriga, o As que é sobras. as sobras. Sí, Que despois isto perfectamente se poden usar por outras cousas. Pon as croquetas, pon empanado, o que che dé a A gana. sabor. De sabor. Isto está riquísimo, mira, xa está casi feito un pil-pil. Sí. Un allo machacadiño e aceite Sí, de oliva sí. bo, está listo. Guau, a verdade é que E ahora o falta que moito fixen E é huele ben. empanar, empanar, empatacar, Empatacar. o que son as racións de bacallao, cortei nas finiñas este lombo, e agora simplemente o que vou facer é fritilo. É unha receta que se fai moi sinxela, moi fácil, e por nenos tamén lle gusta Falta porque é rico. crocante. Entón, vamos meter xa a freír. Hola. Bueno, meu neno ten 22 e gusta o bacalao bueno, tamén. Home, Pode ser que lle guste. se lle gusta o bacallao, isto vai encantar. Come ben, sí. Bacallao con pataca de sobre, se non a voltas co prato, Xa verás Quen que dá guai máis? queda. Quen dá máis? Ningún programa. É imposible superar isto, Fixadeos pa aí como frite. Como se está facendo a Vai pataquiña. quedar máis o riquísimo, xa bacallao. verás, porque queda jugosiño, como lle din doble empanado, Ajá. queda jugosiño. Voulle baixar que senón igual sabrás. Ei. Así. E agora o que fago é ir colando este aceite porque vou Ah, facerlle vale. un acompañamento duns pimentos de piquillo.
Bueno, pois chegou un Así momento no caramelizados. que... Pimentiño. Chegou un momento no que Socorro me ten que dicir, ou nos ten que dicir... Non fará falta. Cal dos dous che ten mellor pinta, Socorro? De momento... Nos podemos saltar este paso, Non gañotas. sei, non, por ahora ainda non se sabe. Como que non o sabes? Claro que o sabes, que pasa que non quero A ver, dicir. as aceitunas gustanme moito Ah, tamén. xa, claro, é comparar- Non me gusta a broa, Botelle pero a moito, claro, aceituna... que sabor a broa. Claro, claro, ten que botar moita aceituna, Moita. Xulio Mato. Bueno, Socorro, despois probaralo, de momento tens que ir á zona de sufridores, sentarte, despois chámote, vale? Que vou pa ali? Pa ali. Vale. Un aplauso para Hasta Socorro, ahora. a Laracha, que está con nosco. No voltas co prato. Bueno, Que maravilla, señoras e señores, porque hoxe cociñamos con bacallau, o rei do norte, xa que é naquelas augas frías onde temos que ir buscar, xa o sabedes. Polo visto, Noruega é o seu principal exportador, unha potencia mundial no que se refire a este tema. Pero, a donde vai todo ese bacallau? Pois unha cantidade importante para os nosos veciños, sí. En Portugal o seu consumo é case unha obsesión e teñen 1001 receitas que convén que provedes cando vaiades de visita a Portugal. Desta beira do Miño, pois tamén nos gusta dabondo, sí, e dámoslle moito valor na mesa, será por iso que o temos vencellado a pratos e datas importantes. Aínda así, hoxe queremos animarvos a non agardar, porque sempre é boa idea mercar un par de postas e darnos unha alegría. Xa nos contaredes, que tal vos quedan as nosas receitas, podemos falar delas, o do que máis vos presten a voltas co prato, porque non están todas as receitas, ímolas subindo pouquinho a pouco, pero estamos para vos. Incluso Xulio está para vos. Aí, mire. Este home. hoxe son a resistencia, Ali. gañotas. Son a resistencia, Ali. hoxe. Son a resistencia. Aí está. A resistencia, Xulio Mato. Mira, como quedou, vouche enseñar, porque quero que a vexas, Ala. despois dun bo pochadiño que está casi transparente, e que casi se desfai, ves? desfaise. Casi se Claro, isto desfai. despois de deixalo pochando eses Se va 25 pochando. minutiños Eso, que dicías ti, se va non? pochando moi despaciño, a fogo lento, non temos apuro, vale? Os platos ricos e tradicionais, sobre todo, ten que Qué pasada. moi poquinho a pouco, vale? Parecendo Entón moi vamos ben. a botar aquí o bacallao. Vale, vale, vale. Mira, e agora simplemente ten que quedar aquí un par de minutiños porque non queremos que se nos cociñe de todo, simplemente que se enchoupe do sabor da cebola. Porque entendo que va a rematar no forno, non? Eso é. E mentres temos esta pataca que cocemos ca piel, vamos a desechar as puntas e facemos unha cama con ela. Ah, Ves? carai, isto gustame. Claro, isto é super sinxelo, super rico, e o bo que podemos ter listo é solo para chegar de tomar un viño, metelo no forno, e xa está. metelo no forno 10-15 minutos e estaría listo. Gústame moito esta receita porque sempre digo que me encanta ir a Portugal comer bacallau. É unha cousa que me volve loquísimo. Creo que é moi portuguesa, non? Sí. Ten moitos Sí, sí, sí. estilos rezume portugués. Gústame. Sí, sí. Esta é unha das máis típicas deles. Despois teñen a que vai frita despois ao forno, que a que mí gusta rico moito tamén. Ese tamén está bo, Bueno, pois entón, mira, teríamos xa isto listo, vale? A pataca. E agora, con a culler que teño por aquí, Botas vamos por a ir riba todo o colocando. bacallau. Ves como está todo enceboladinho e ainda está, como Ala. ves, como che dixen, un poquinho cru, vale? Porque se vai cociñar no forno. Que maravilla, Entón, cubrimos toda a pataca. Podemos Sí. colocar... Bueno. Mira a ceboliña como se ve, que está traslúcida completamente. E agora, encima desto... Que vas botar? Vamos botando a nosa capa de broa. Pregunta de A concurso. favorita da nosa invitada. Pregunta de concurso. Que pan utiliza Xulio na súa receita? Pan de broa. O favorito da nosa convidada? Pan de broa. Aí está, Socorro. Que ollo teño, Verdad? Pan de broa. Moito ollo. 664-483-419. Chamade a voltas co prato. Repartimos 50 euriños, fixadevos. Que maravilla. Bueno, podémoslo facer con calquera pan, Que maravilla, É unha pena que non vai a gañar, pero é unha maravilla. É unha E maravilla. agora vámoslo meter no forno, vamos a axudar cun poquinho, un fiño de aceite, vale? Ajá. Un poquinho de aceite, vámoslo meter no forno durante entre 10 e 15 minutos, dependendo do tempo que necesitemos para que doure. Unha vez que doure o de arriba vai estar todo cociñado, vale? Eu digoche que para min esta receita é gañadora. Eu digoche que para min tamén, pero Pa igual min o problema é que para ela non. Pero eu non che podo... Pero hemos venido a jugar. Eu vou hasta o final, Non che podo dar máis puntos. Vamos alá. Veña, mete. Canto tempo? Temos eso, pues entre 10-15 minutos hasta que nos dore, vale? Serán a 180-190 graus. Veña, pois mentras tanto imos con Begoña Vaz. Aí está o noso amigo Kim, eu insisto, Por favor, xefa, traino, xefa, por favor. Hai que lle pagar o caché. Sí, hai que pagar o caché. O mellor en bacallau. No, pero... 200 kilos de bacallau e ben. Non vestía ben el. Bueno, por mellor. Eu veño de espectador. Bueno, que pasada de Mira, bacallau, xa está. Mira que color colle, mira. Sí?
Ves? Bueno, se che digo que me recorda, mátasme. Bueno, a ver que vas dicir. Os nuggets. No, os nuggets no. Recórdame os filetes estes de merluza, os pauciños de merluza, sabes? Pois tamén o poderías facer Claro, perfectamente. pero gordiños, en vez de alongados, gordiños. Claro. Sí, sí, É unha ración guai, sí, sí. Queda ben. Oh, está increíble, Begoña. Sí. Está increíble, Sí, ten pinta, ten pinta. Bueno, estou no intentando. E non ten broa, e non ten broa. Mira. E ainda lle falta a salsiña cos pementos do O piquillo. que vamos facer ca salsiña é, vamos a caramelizar un pouquiño estes pementos. Bo, Vale, son pementos asados á leña, que ten ese Asados toque... á leña? Asados á leña, entón, ten ese toque así afumado. Mira, se te arrimas cheira. Sí que Vamos a cheira, engadir sí. un pouquiño de Oh, que azúcar moreno, hola. así, para darlle un punto 12, que lle queda moi ben. Bueno, pemento ao bacalao, quedalle maravilla. Estásme caramelizando o corazón. Punto 12. Oh, que bonito, Gustouche, Cañas. É a verdad? primeira vez que me dices algo bonito. No. En meses, sí. En meses. Sí, sí. Garda todo Sí, para sí. Estefanía. Estásme caramelizando o corazón. De verdad, Mira, é super fácil de facer e o único que vamos a facer é saltealo un chisquiño. Madre mía. Bueno, entón, darlle un pouco de azúcar Un pouquinho de moreno. azúcar moreno, deixamos Que que se cociñe así un pouco. Non moi forte, pero ves que xa o azúcar xa empeza a mezclarse con esa salsiña que nos quedaba do pemento, deso que Buah, trae Estás así... flipando, xe, Buah, porque que ule moi ben, Así. verdad? Vou sacar isto. Son de bote, Mira, Xulio por darlle caña a Begoña, non sei o que dixo, a pataca de sobre, os pementos de bote, verdad, métese contigo tamén por todo, Mira, teño unha pataca de verdade aquí deste lado, Entón, Eso sí. que os vas triturar? Vámonos a triturar, sí, para facer unha salsiña, unha base, e por voulle botar engadirlle un pouquiño Do caldiño. dese caldiño que Oh. fixemos Moi ben, cas espiñas, ca pele, con todo eso. Moi ben, Begoña. Que xa teño coladiño aí, é perfecto. E isto é moi sinxelo, biches, que salsa máis fácil. Teño que dicir que Tamén estou... valería pon a carne, Estou sorprendido, Sí, sí, sí. Sí, sí. Vale, ti tes algo que facer? Eu mirar para Begoña. Mirar para Begoña. Vale, pois Tens que falar algo. Mientras tanto vou co público da voltas co Oxe, prato. Veña. terminaches pronto, Imos con socorro, imos con socorro. É que- Un aplausiño, un que así aplausiño. Hola, hola, benvidos, benvidas. A ver, A ver, a min a broa non me gusta, pero esa broa leva fundamento, claro, xa. É Pero sigue outra sendo broa. cousa, Sigue sendo broa, pero, bueno, Sí, xa, dame igual. ten sí. mellor pinta xa ca a broa. Sí, non. Sí, Pero creo o que sí. sabor? O sabor non sei, pero ten probabilidades aínda, non está todo perdido. Pajouche ou algo? No, de momento non, Non. pero aínda pode. Ah, vale, vale. se quere. Ben, a Laracha logo non se come pan de broa ou... Eu non, Ah, ti non. Bueno, está soando o forno de claro que Xulio. se comerá. Marcho con él, en 2 minutos vas probar, Sí, vale? vale, Veña, vale. un aplauso para Socorro que está con nós, con a voltas co brazo. Vamos alá. Que? Estás disfrutando, Estou, Lambón? vamos, é o meu día Vamos hoxe, allá. o meu día. Pois isto está. Vamos alá. A ver. Bacallao, comida de broa, Buah. espectacular. Bueno. Pon eso aí. Pon eso aí. Aí vai. Pon eso aí. E vou servir, ademais. Mira que bonito está. Galicia. E mira o punto do bacallao, que está cociñadiño tamén. Ten unha idea moi boa para Nadal, Galicia. Para calquer domingo. Isto é para un día de vermú, Para unha festa de vermú. Buah. Que pasada, Para sentar unha pataquiña debaixo, bacalao. Pois, ela, por exemplo, non lle gusta a broa. Pois podemos utilizar calquer tipo de pan con o mesmo sistema e que nos faga unha costriña. Ai, pido un fortísimo aplauso para Don Xulio Mato. E a xente está vendo aínda o de Begoña, que se estaba vendo aí en pantalla, ese bacallao rebozado. Cuidado, aparta. Pon platar. Que faz, muller? Dixenche apartaras. Pon platar. Pero que pasa? Ahora eres Mira pintora. que guai. Claro que sou pintora. Venga por callada. Sou artista. A ver, É unha cochinada, Begoña. Sí, non xa o po- está. Xa está. Pero, por favor, por que teño que aguantar non o estas podes cousas? facer outra vez, non? Non, porque non teño máis platos. Si me traes un plato... Da igual, o que fixo basicamente foi salpicarme. Mira que bonito queda. E agora salseamos un Hola. pouquiño desa salsa de bacallao, moi sinxelo. Hola. E agora un pouquiño de verde, que sempre lle queda ben. Que auténtica maravilla, Ras. Que auténtica maravilla. E un aplauso tamén para Begoña Vázquez. Que fago con estes dous? Bueno, chegou o momento da prova final, así que imos chamar a Socorro da Laracha que veña a probar. Un aplauso para ela. Vamos, Socorro.
Ven por aquí, porque hoxe eu creo que estamos... Vamos, ponte aí. A ver, Socorro. logo. Querías ideas, pero non agardabas que enchoupase aquí a salsa Begoña. Mira que bonita queda. Como fixo, pero queda moi bonita. É un cuadro. A ver, cal probo primeiro? Cando queiras, Socorro, isto é todo para ti, así que cando queiras podes probar. Proba pouquinho, senón. E imos repartir cartiños. Creo que imos a probar. Touro. Mari Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben, A ti gusta o bacallau ou non? Ai, encántame. Ai, Encántame. pois se estiveres aquí, De Mari todas as Carmen. maneiras. Ai, se estiveres aquí, que está Socorro, mira, que se derrete Socorro. Está bo, está moi bo, Bueno, imos alá, Mari Carmen, por 50 euriños. Que pan utiliza Xulia que non lle gusta a nosa convidada na súa receita? Vale, broa. Moi ben! 50 euros que marchan para Touro. Gracias. Mari Carmen, un bico moi grande, gracias por chamar. Vale, gracias a ti. Hasta loiño. Chao, chao. Dale, chao. Temos dúas super receitas hoxe, dúas receitas que dicía Xulio de tomar de vermú de aperitivo, pero valerían para Nadal perfectamente. Sí, no, perfecto. Eu digo, para un día que vayas a tomar o vermú, despois estos son, está todo listo, 10 minutos de forno. Sí. Incluso a de Begoña valería para Nadal, Sí, tranquilamente. Incluso. A miña máis. Utilizando pataca de sobra, A miña máis, di. Ou menos. Estás lista? Espera, non me digas nada, Socorro. Estás lista? Sí? Xa sabes? Creo que sí. Telo claro. No, teño claro, clarísimo. Ui, teno claro. Vamos alá. Em, Socorro da Laracha. Quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? a ver, o da broa. O da Broa? En serio? Julio. Xulio Mato! Xulio Mato! Está moi rico. Esto está rico. Eu non contaba. Está rico, pero eso que decías da varita de rebozao sabe a eso. Pero está rico tamén, Bueno, por Está Socorro, moi rico. moitísimas grazas. Moitísimas grazas. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas en donde? Aquí, no Voltas co Prato. Chao, ata mañán.